da Gudiña Porta de Galicia dá servizo de tren ao territorio do Oriente Ourensán, que inclúe tanto as comarcas da Limia, Tribes, Valdeorras, Verín e Viana, que facilita a comunicación tamén co norte de Portugal. Os horarios disponibles na devandita estación ata o 9 de xuño do 2025 permitían desplazarse para acudir a unha consulta médica, a xestións administrativas, en diferentes casos de uso relacionados co emprego, educación, turismo rural, desenvolvemento local, emprendedoría, conciliación familiar e un longo etcétera. En definitiva, uns horarios que posibilitan a poboación a exercer o seu dereito de mobilidade e accesos aos servizos. O 9 de xuño, Renfe oficializou uns novos horarios nos que eliminaba 16 trens dos que ata entón tiñan parada na Gudiña. Os cambios introducidos por Renfe quitáronnos ese dereito á mobilidade e poñen en grave risco e igualdade de oportunidades no noso territorio. Tiña que haber unha meida, tranquilos. Agora emprenderemos, como vistes, unha movilización que acabamos de facer para defender o noso dereito á mobilidade, á igualdade de oportunidades, ao acceso de infraestructuras que transforman o noso territorio e que outros tamén poden ver. Queremos ver pasar o tren. É ben fácil. É que se pare, aí vou, porque agora é unha ofensa. Aproveitan o noso territorio e non paran. A desaparición dos horarios útiles do tren poñen en risco tamén a continuidade da propia estación. Os horarios inútiles farán que se utilice menos e, por tanto, dará pé a reducción de posterior dos servizos e, finalmente, o peche de estación. Non nos alarmemos, xa nos pasaron outras cousas peores. E por todo isto, solicitamos a todas as administracións involucradas, tanto provinciais, autonómicas, estatais e, se fai falta chegar a Europa, chegaremos, que nos permitan aos cidadáns do Oriente Ourensán e do norte de Portugal unha discriminación territorial xusta e que non sea esta, porque ten que ser positiva. A nosa reivindicación é que a estación da Gudiña Porta de Galicia conte con horarios útiles. E non permito, estamos moi doídos dentro da plataforma, como é posible que aos 2 días de facer estes recortes, medios galegos falaban de que había máis viaxeiros e viaxeiras. Non podemos permitir iso. E se vos fixades que non vou dar